Moitísima xente, este fin de semana non houve moita porque choveu. Se chove... O tema da vacunación xa creo que xa... Sí, é máis... Eu digo sempre que non ten nada que ver. Está chata. Bueno, pues... Nosotros estamos remodelando a fachada toda. Ah, sí? Bueno, está de Portos, de... Moito é esta festa. E si, a fin de semana... Eran 150.000 esta que hace, non se pasan as cosas directas. Aí se me van minas, non? Para a sombriña dos árboles. E os rapazes entre os coches. Se viñeras? Os coches de dentistas que de Noia Barcia. Eso pasa. Me lo venía contando el conductor por el camino. Sí, me venía contando porque es de órdenes él. Mira, vamos contar un pouco a historia que pasou aquí. E aínda que esta semana non é a máis evocadora aos meses de verán, nin o día de hoxe é o máis bonito, pero sí é certo que temos todos a fortuna de que os nosos mozos e as nosas mozas vivan aquí en Galicia. Ao noso carón temos un montón de oportunidades, un montón de lugares de excepción que nos permiten vivir aquí na nosa comunidade un verán inmellorable dentro de un ano que foi para todos moi difícil. E debido a iso, o noso lema da campaña deste ano 2021 é o verán que mereces. Porque despois de todos estes meses que pasamos cheos de preocupacións, cheos de incertidumbres, é o momento que a xuventude viva como lle corresponde, que viva estes meses de verán con pasión, con capacidade de aprender, pero tamén que pase uns meses de verán con moito sentidiño. Mais alá e lonxe dos estereotipos que perseguen a xuventude, aquí en Galicia contamos cunha mocidade que é responsable, que é consciente e que está comprometida e que esta mocidade tamén sufriu nas súas propias carnes durante todos estes meses moito illamento, moitas restriccións e as distancias sociais que nos recomendaban as autoridades sanitarias. Así o veñen demostrando todos os mozos e as mozas de Galicia durante este último curso, onde tiveron que limitar ao máximo os seus contactos sociais, pero tamén hai que recoñecer sempre que o seu comportamento foi exemplar, que permitiu desenvolver un ano académico con total normalidade e que este ano académico se desenvolvese sen incidentes. E así o demostraron tamén os mozos e as mozas de Galicia durante a pasada campaña de verán 2020. Porque Galicia foi unha das poucas comunidades autónomas a nivel nacional que mantivo os campamentos de verán. E o tempo nos dou a razón. Os campamentos do pasado verán 2020 desenvolvéronse con total normalidade e non houbo ningún caso positivo. E con esta misión lanzamos esta campaña de verán do ano 2021. Durante os meses de xullo, de agosto e de setembro ofreceránse aquí en Galicia 7.830 plazas, 1.000 prazas máis que o ano pasado 2020. Nesta oferta se incluyen, por suposto, prazas reservadas para persoas con discapacidade, prazas reservadas para os menores tutelados da Xunta de Galicia. En definitiva, vamos a ofrecer unha campaña de verán chea de ocio, chea de diversión para todos e cada unha de nós. Vamos a ofrecer campamentos para os máis novos, nenos e nenas entre 9 e 17 anos, intercambios outra vez coas distintas comunidades autónomas a nivel nacional, campos de voluntariado para maiores de idade e un programa que foi moi exitoso o pasado verán que como son os minicampamentos Coñece Galicia. Entre as novidades que se engaden este mesmo ano, incorpóranse aos campamentos da Xunta de Galicia 4 novas instalacións en Bande, en Parada de Sil, en Cabana de Bergantiños e en Silleda. Recuperamos, como dicía outra vez, os intercambios bilaterais con outras comunidades autónomas que estiveron suspendidos durante o pasado ano, como son o País Vasco, Extremadura, Castela León e a Rioxa, e tamén sumamos 13 novos campos de voluntariado que suman un total de 40.